Neste pequeno vídeo tutorial crearemos un xogo de verdadeiro ou falso. Utilizaremos a plataforma de Scratch para programar o xogo. Entre en Scratch e preme en crear. Non é necesario o rexistro, pero debes saber que se non tes conta en Scratch, debes guardar o proxecto no teu dispositivo. Quitamos os elementos que non necesitamos. O guión do xogo será poñer un obxecto no escenario e ao premer no obxecto pasará o seguinte. Primeiro, amosa información sobre ese ser vivo. Despois, pregúntase se esa información é verdadeira ou falsa. O programa analizará a resposta e mostrará unha mensaxe de correcto ou incorrecto, segundo sexa o caso. Despois, o obxecto amosa información sobre o tema da pregunta. Repetirase ese proceso con un total de 5 obxectos. Tamén escolleremos unha imaxe de fondo para o escenario. Para este xogo de exemplo, o tema vai ser animais mariños, así que colocaremos sobre o escenario diferentes seres vivos do mar. Entramos na galería de Scratch e buscamos un peixe. O colocamos no escenario e escollemos un traxe ou tamén chamado disfrace. O seguinte será poñer os bloques de programación. En eventos, temos o bloque do premer nesta figura. Non a lapela da apariencia, escollemos dicir. E poñémolo texto que amosará o peixe. Tamén establecemos o tempo necesario para que se poda ler esa información. En sensores, temos o bloque para poñer preguntas. E aquí a pregunta será se o enunciado é verdadeiro ou falso. V ou F. Temos o bloque que conterá a resposta da persoa usuaria. En control, collemos o bloque para analizar a resposta. Se o que responda a persoa usuaria é V, vai pasar unha cousa e se é F, vai a pasar outra. Entón, dependendo se a resposta é correcta ou incorrecta, amosaremos dous mensaxes. Neste caso, como a V é a resposta correcta, ou sexa, o enunciado é verdadeiro, amosará o texto moi ben durante 2 segundos. No caso de erro, amosará o texto pois é certo durante uns 3 segundos. Temos que axustar o tempo segundo a longitude do texto. E logo, ao final, sempre se dá un pouco máis de información sobre o tema. Se explica por que é verdadeiro ou por que é falso tamén. Neste caso, os peixes durmen cos ollos abertos. Explica o motivo de que os peixes durman cos ollos abertos porque non teñen pálpebras. Así programamos o noso primeiro ser vivo no escenario. Agora vamos polo seguinte. Escollemos un polvo e pasamos a poñela a programación. Pero non é necesario escribilo de novo. Arrastramos o código, o soltamos sobre o obxecto e agora só temos que facer os cambios necesarios. O enunciado vai a ser distinto. Así que escribimos algo novo sobre os polvos. Os polvos teñen 2 corazóns. Isto será verdadeiro ou será falso? Seguimos construindo o código. Pois a resposta é falso. Os polvos non teñen 2 corazóns. En realidade, teñen 3. Agora colocaremos o texto na parte de arriba para explicar en que consiste este xogo. O nome do xogo. Verdadeiro ou falso? Axustamos a cor e centramos o texto no escenario. Agora poñemos a explicación do que debe que facer a persoa que xogue.
Despois da pregunta, escribe V se pensas que é certo ou F se crees que é falso o enunciado que di ese animal. Xa temos 2 animais no escenario. Agora o probamos o xogo. Cando se prema na bandeira, se activa o xogo. Pregunta: verdadeiro ou falso que os peixes durmen cos ollos abertos? Pois verdadeiro, porque xa sabemos que os peixes durmen cos ollos abertos porque non teñen pálpebras. Facemos clic no polvo. E o que nos di é que os polvos teñen 2 corazóns. Será verdadeiro ou será falso? Facemos un pouco máis bonito o xogo e escollemos unha imaxe para o fondo do escenario. Como o tema vai de animais mariños, buscamos unha imaxe do fondo do mar, axustamos os objetos do escenario. E agora imos buscar outro animal e o colocamos tamén. Así é o noso xogo. Os cangrexos teñen 10 patas. Será certo? Será falso? Pois é certo. Os cangrexos teñen 5 pares de patas. As pinzas tamén son patas.